nos coñemos un restaurante que funcionaba moi ben, era moi coñecido e está pues, funcionando e quixemos cambiálo. Sí que é verdad que nos cambiamos moi pouco a pouco e tivemos unha cousa moi fácil que foi o apoio dos nosos pais. Quero dicir, sempre nos animaron a este cambio, non? O que para min foi os comenzos que con bastantes complexos, en plan, pues, eu nunca traballei en un restaurante que non fora Maruja Limón, non? Nunca estudiei nada relacionado coa hostelería, para min foi como un estou algo totalmente novo, era como un neno con zapatos novos que estaba nun mundo que era totalmente máxico, non? Mais que non ten nada que ver cando empezamos ti máis eu, que creo que empezamos moi parecido na o que a traballar, empezamos moi parecido no mundo da cociña. Ostras, non ten nada que ver cando empezamos nós a cociña, de como estaba vista a cociña daquelas. No. Quero dicir, hoxe calqueira ves a cociña algún un tema chulo que dices en casa vou ser cociñeiro e sí. Está como pues, de moda, por decir algo. Está de moda, gusta, pero cando empezamos ti máis eu non era así hasta. No. Eu recordo cando dicía amigos que iba a estudiar cociña ou facer cociña, e a cociña estudiase. Hai un cambio brutal en el sentido de que antes a cociña non estaba, todo o mundo sabe que un confitado hoxe en día, casi todo o mundo, a cociña está na tele, nas revistas, en todos os lados. Entón, lo vemos como moito máis cercano, ¿no? Máis fácil, entre comillas. Claro. Pero a cociña en aquel entón non se veía nada disto, ¿no? Era todo moito máis desconhecido. Era totalmente desconhecido. Sí. Para mí foi un cambio abismal cando fui coñecendo o que era a cociña e pouco a pouco metiéndome no mundo da gastronomía. Non ten sentido dar un café que non sexa da mesma calidade que sigues dando todos os teus produtos no restaurante. Estou de acordo, creo que o último que tomamos e moitas veces falamos que as últimas cousas son o recordo que levas, ¿no? É o último momento agradable que despois ven a conta. Sí, claro, claro, claro. Sí, pero bueno, ao final todo é importante de un principio, non? As cousas máis grandes, máis pequenas, pero sí que é verdad que o café encima é o último recordo que levas. Sí. De feito, para min hai dous cousas importantísimas no restaurante, que o aperitivo, o comenzo, non? Comenzar cando chega o cliente, senta na mesa e dálle un aperitivo, e o último, que é o café, non? O café ten ese momento de desconexión, verdad? Moitas veces cando tomas un café, pero incluso de sobremesa eu lembro algún café que estás tomando en algún sitio, ostras, estás tomando café e tes ese momento para ti, ese minutinho para ti solo, para pensar nas túas cousas ou pensar onde estás tomando ou darlle valor a algo, sí, ten esos momentos, non? De desconexión durante un momentinho. Sí, sí. Para mí o café da mañá é fundamental. Fundamental, sentarme e tomarme esos 10 minutiños para estar conmigo mismo antes de empezar o día co café na mano.